Medianoite, 36 minutos. Seguimos en directo no debate electoral aquí en Televiño, eleccións galegas. Hoxe, aquí no plató, con representantes de Compromiso por Galicia, de Ciudadanos, de Democracia Ourensana en Marea, Bloque Nacionalista Galego, PSOE e Partido Popular. O turno ahora para falar de políticas sociais, onde poñen o acento precisamente as persoas que hoxe están aquí connosco e molo a escoitar de seguido. Comenzamos pola representante de Marea, Ánxeles Cuña. Ben, nos creemos que debemos volver á xestión pública de todos os servicios privatizados, sobre todo no que se refire a dous alicerces esenciais para garantir a calidade de vida de todos os habitantes e as habitantes de Galiza. Entón, comezando polo ensino, queremos volver a un ensino público e queremos deter o calendario da lei da LOMCE, deter o calendario de implantación da LOMCE posible a través do Consello Escolar de Galicia. Creemos que esta lei é absolutamente lesiva para os nosos rapaces e rapazas, que non garante o ascensor social necesario, que está facendo alumnos e alumnas de primeira e de segunda, que está desatendendo sistemáticamente os alumnos con necesidades educativas especiais, que non atende a diversidade, que o tema da reválida é regresivo. Queremos recuperar postos de traballo, perderonse postos de traballo sobre todo para os alumnos e as alumnas máis necesitados. Na provincia é escandaloso a nivel de profesores de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe, por exemplo. Creemos que un futuro se garante cunha ensino de calidade. E, ademais, queremos realmente facer auditorías con algúns dos centros concertados e, sobre todo, non apoiar en absoluto aqueles centros concertados que fagan segregacionismo por sexo. Para nós isto é algo decimonónico e non ten sentido ningún. Polo tanto, a nivel de ensino, creemos no ensino público e creemos que, ademais, hai que recuperar a esa cantidade de profesores e profesoras interinos que se quedaron sen emprego ou que, ademais, vai en detrimento desa calidade, dese futuro que queremos para os nosos nenos e nenas en todos os niveis do ensino. A nivel de sanidade, creemos que é moi importante tamén garantir unha sanidade pública accesible e universal para toda a cidadanía, xa que a privatización dos servizos de sanidade ou exemplos como certos centros hospitalarios que se ian custar 4, custaron o triple e que non están cubrindo os servizos, é un atentado contra un dereito de toda a poboación. De acordo. Miguel Caride. Sí, no caso noso, Democracia Ourensana, os polos polos cuales ir a este decálogo que temos en relación coas políticas sociales, en primer lugar, está a nosa proposta cun plan para rematar as listas de espera no ámbito sanitario. Apostamos por unha sanidade pública, evidentemente, e o sistema que nos queremos propoñer basease nun modelo de xestión que xa funciona en algún outro país, que parte dende a asistencia primaria, mediante a coordinación da atención primaria e a atención secundaria, hasta obter o que se chama o diagnóstico de alta resolución, a axilización de todas as provas de diagnosis como anatomía patológica ou provas de imaxen. Aquí é onde pedimos a forte inversión, é dicir, a sanidade privada ten o mesmo equipo de diagnosis, o mesmo número de volumen de equipos de diagnosis que hai na sanidade pública, e a sanidade pública atende 3 veces máis de pacientes, non ten sentido. Hai que facer un forte esforzo na adquisición de todos este tipo de equipos. O funcionamento continuado dos equipos de diagnose e dos quirófonos deben funcionar por turnos 20 horas de 24, hai que deixar 4 horas o día para limpeza e ventilación, e sobre todo que o sistema leva o paciente desde o primeiro momento, desde que unha persona acude a urxencia a súa atención primaria, o sistema non ten por que remitir e que pida citas para outras provas sucesivas. O proceso debe seguir dunha forma automática como funciona noutros países. O segundo punto é no tema das residencias da terceira edad. En Ourense existen 1.231
plazas de residencias públicas para personas mayores son insuficientes. En este momento hay cerca de 300 orensanos mayores que están aguardando por una plaza en una residencia pública. Por lo tanto, es necesario hacer un esfuerzo en ese sentido. Solo hay que tener en cuenta que nos estamos cada vez volviendo más bellos, una población más envejecida, que tenemos que el número de demandas de plazas en este tipo de residencias son necesarias. Actualmente solo existen residencias de tercera edad públicas en Ourense, en Bande, Barbadas, Castro Caldelas, Carballiño, Viana, El Arouco, y el resto de las 22 son residencias privadas que disponen por concierto de plazas. Bueno, ya remato brevemente porque me voy de tiempo. O mismo en escolas infantiles, garderías, tenemos 30 garderías públicas con 1.222 plazas y hay carencias, como mínimo 280 plazas en Ourense. Y bueno, en el tema de educación concordo con Ángeles, no tema de Alonce, suscribímoslo, y también queremos la revisión del decreto 79/2010, que es o do plurilingüismo en la enseñanza. Gracias. Carlos Vázquez, por favor. Nos también queremos unos servicios públicos que se sean de calidad. Tres son fundamentalmente as vertientes nas que temos que traballar. Por unha parte estaría a sanidade, en segundo lugar a educación, en terceiro lugar a dependencia. No tema da sanidade, dous facetas. Por unha parte, hai que ter en conta o que é o profesional e, por outra parte, o usuario. En canto ao profesional, nos queremos que teñan a posibilidade de desarrollarse, de desenrolar a súa profesión hasta o máximo nivel. Para iso, como xa dixen no aspecto económico tamén, remover obstáculos. E, dende logo, mérito e capacidade teñen que ser as principales insignias de cara a progresar en calquer ámbito da administración. Dous, de cara ao usuario, dende logo, sabemos que ha habido moitos recortes e, dende logo, faltan moitos servicios e falta calidade, non calidade en canto a asistencia, sino moitos datos de calidade. Nos queremos que haxa transparencia. Moita transparencia. Se fala moito de datos estatísticos, de dicir tanto de lista de espera, tanto de tempo medio de estancia, etc. Pareceme ben, pero, dende logo, hai un aspecto que nos está tocando, é a calidade. A mí de pouco me vale que unha persona teña unha estancia media de 3 días se ingresa 30 veces, porque se dá de alta prematuramente, vai con dor a casa, ten que voltar a cabo dunha semana ou a cabo de 2 días. Entón, eso hai que solucionarlo. Dous, no ámbito da educación, igualmente, hai que traballar tanto cos profesionales, hai que consultar con eles, porque podemos falar de cambiar a LOMCE, de cambiar todas as leyes, de voltar a unha lei que se fixo no pasado, que nos parece mellor ou peor, pero iso non é importante. O importante é que falen os profesionais, teñen que falar os profesores, e hai que escoitalos, hai que saber exactamente cales son as demandas e o que necesitan os rapaces de cara ao futuro. E de cara aos usuarios, é dicir, aos pais e aos nenos, dende logo, educación de calidade, por exemplo, é fundamental nestes días que estamos a sufrir o tema do custe de empezar no colexio. E logo a dependencia, que non me vou prolongar máis, pero a dependencia tamén hai que consultar, por suposto, que as persoas afectadas para saber cales son as necesidades. Gracias, Marisol Díaz, do Partido Popular. Bueno, eu creo que non vivimos a mesma realidade, nin no mesmo cidade, nin no mesmo país, porque 3 de cada 4 euros do presuposto da Xunta de Galicia están destinados a gasto social, a sanidade, a educación e a servicios sociales. E así se continuará priorizando co 80% do presuposto da Xunta. Seguiremos cosa modernización dos servicios públicos e o 100% das comarcas contarán cun centro educativo, cun centro de saúde ou cunha infraestructura nova ou mellorada. Esa é a realidade do Partido Popular e do Goberno de Alberto Núñez Feijó. A realidade dunha sanidade na que os galegos contan con máis dereitos, como é a lei de plazos máximos de atención, como é a libre elección de médico de familia, pediatra ou personal de enfermería, já a segunda opinión médica. Por lo tanto, neste terreno, por suposto, que queremos seguir mellorando, tanto en servicios, calidade, como en instalacións. E queremos, e así está, na inversión de 80 millóns de euros só en tecnoloxía para que poda existir a telemedicina, para que poda existir as vías rápidas de diagnóstico na prioridade 1, para que poda existir esa receta electrónica, para que poda existir o sistema de detección de patologías graves e, sobre todo, esa política de equidade que queremos na sanidade, ao igual que a educación. A educación, e así se demostrou nesta legislatura, temos unha educación en igualdade de condicións, unha educación moderna e de calidade. Si temos máis idiomas, máis plurilingüismo, señora Cuña,
Creo que na atención da diversidade debe ser por máis ao día, porque hoxe por hoxe hai 3.900 profesionales, un 91% dos alumnos están en centros ordinarios e outro, só un 8% está en centros de educación especial. Yo, señor de Democracia, señor Caride, de Democracia Ourensana, en cuanto ás plazas de residencias maiores, temos hoxe, voulle decir o dato exacto, 14.000 plazas sostindas con fondos públicos en centros de día residenciales. Galicia. Esa é a realidade, 22.000 plazas de escolas infantiles. En toda Galicia. E cando non se cubren e non teñan plaza de pública, terán o bono concilia, por suposto, para cubrirlle esa, porque por a zona a veces poden estar saturadas, en outros sitios non. E cando non poden levar os seus nenos ás súas casas, porque hai que traballese con seriedade pensando na conciliación tamén nas familias, temos o bono cuidador. Eso, entre outras cosas, como as casas niño, como a vivenda digna, porque ninguna familia que tampouco queda sin focar por razóns económicas, ese censo de vivendas baleiras destinadas a lugares sociales, esa rehabilitación que se vai a facer de cascos históricos para facilitar as familias unha vivenda, ese tique eléctrico, que me compro tempo, e 200 euros máis para pagar dúas mensualidades de luz. Esa é a realidade do Partido Popular, e non é outra. É unha sanidade pública, porque a ver quen de vostedes paga por unha consulta ou por unha intervención cirúrxica. Que me digan, a ver se iso non é sanidade pública. Gracias, Noela Blanco, por favor. Sí, bueno, a verdade é que eu non vivo, como acaba de decir ela, no mundo do Partido Popular. O resto vivimos en un mundo co resto da sociedade, con milleiros de persoas. Señora Diego, usted parece que viven aparte. Nos tomen con milleiros que nos votan. Si falamos de residencias de ancianos, hai unha praza cada 100 maiores de 65 anos. Cando o propio Ministerio de Sanidade, en donde están vostedes tamén, recomenda case 2 prazas, co cual non estamos ben en ese tema. Se falamos de dependencia, están ocorrendo cousas gravísimas en este país. Están pasando cousas como que os familiares dos dependentes están recibindo as axudas do goberno galego unha vez que os seus seres queridos faleceron. Aquí teño unha carta en donde se dice que se fraccionan, hai moitas galegas, teño un pouco de respeto, por favor, en donde se fraccionan os pagos para unha persona de 98 anos en 20 anos. Dígame vostedes se coñece a alguén que vivirá 118, 119 anos, porque eu non, igual no mundo do Partido Popular sí. En canto á sanidade, efectivamente, hai unha privatización de servicios e hai algo que non lle escoite a vostede, decir, hai un desleixo inmenso e unha falta de empatía con todo o personal sanitario e o personal educativo por parte deste goberno que pon os pelos de punta. E hai reducción de prazas, por eso nos comprometemos a crear en sanidade 1.500 prazas e en educación outras 2.500, porque sí, estánse recortando e se están pechando escolas rurais en esta provincia por culpa da falta de profesores. E se están reducindo servicios nos nosos centros sanitarios por o número de alumnos. Si, toda a línea. Llevo a poñer un exemplo. Por o número de alumnos. Non engañe. E fale de Rati, que foi aprobada por bipartito. Centro de saúde de... Si me deis a remata, que me está cortado todo o tempo. Para eso tampouco é un concerto de música clásica. Quer dizer, podemos facer interrupcións. Antes vostede fixo, a cando ela estaba no uso da palabra, parto da base de utilización racional non hai profesores, dos turnos e das réplicas. Bueno, asistimos todos os anos a esos recortes nos centros rurais, os grupos que nos están vendo saben perfectamente. As escolas que fechou o bipartito, perdón. Ahora sí, por favor. Ahora sí. Hai reducción de persoal sanitario tamén, unha enfermeira de pediatría no centro de saúde de Sinzo da Limia, lle poño un exemplo que deixa toda a comarca sin ese servizo. Outra cousa, houve e pasaron cousas gravísimas, non se lle suministrou o medicamento de hepatite C a xente. E por eso, e por non suministrarlo gratis, hai persoas que pertencían ao goberno galego que están imputadas por delitos gravísimos. Un delito de prevaricación e un delito de homicidio en imprudencia, que é algo gravísimo. Eso aconteceu, houve xente que se privou do seu medicamento e que faleceu porque non tiña cartos para poder pagalas. En canto a educación, imos volver outra vez ao sistema, por suposto, de préstamo, aos libros gratis, sempre creemos na equidade e, dende logo, estamos, e o sabemos perfectamente, no mundo real, non no mundo do Partido Popular, hai moitísimas familias que durante estas últimas semanas están pasando unha verdadeira necesidade, que son familias que en algúns casos teñen que escoller entre comprar os libros de texto ou incrementar a súa compra en supermercado. Eso é unha realidade. Ahora, non apresas, gracias. É obvio que o Partido Popular vive no seu particular planeta, onde eles estarán moi ben. A da maioria dos galegos. Onde eles estarán moi ben, pero desde logo as clases traballadoras deste país sufrimos as súas consecuencias. Afortunadamente, o BNG é o antídoto, foi o antídoto e seguirá sendo das políticas antisociais
do Partido Popular nesta provincia e temos unha batería de propostas encaminhadas tanto a rescatar eses servizos sociais absolutamente privatizados como para igualar a sociedade, porque ao final o cerne dos servizos sociais é que todos sexamos máis iguais e teñamos un mínimo de dignidade vital. Por iso para nos é fundamental implementar unha renda de garantía social para que todo o mundo teña un ingreso mínimo co que progresar social e económicamente. Apostamos tamén por un servizo galego de benestar dentro do que se enmarcaría atención á dependencia, recuperando políticas en positivo que se desenvolveron no bipartito e aumentando con outras baixo un criterio de comarcalizar o servizo para facelo máis útil e axudar tamén en cooperación cos concellos. Non pode ser que a Xunta reparta axudas aos concellos arbitrariamente e hai que axudar a eses concellos que con uns orzamentos moi exiguos teñen que atender os servizos sociais máis básicos de atención inmediata á veciñanza. Nos apostaremos tamén por garantir o dereito a teito, o dereito á vivenda. A nosa organización foi precursora en defender no Estado español a reforma da lei hipotecaria para garantir a dación en pago e preciso avanzar para a dación en pago retroactiva tamén e impedir os desafiuzamentos en vivendas habituais e ademais apostamos por un fondo social de vivenda que poida aglutinar todo ese volume de casas baleiras que hai para, en colaboración coas persoas que queiran alugar e as persoas que teñan vivendas, poida fomentarse unha axuda ao aluguer de vivenda que o Goberno do Partido Popular reduciu nun 85%. Tamén, canto a sanidade e ensino, temos propostas concretas. No ensino, queremos recuperar a presenza do galego, queremos derrogar ese decreto do plurilingüismo que impuxo o Partido Popular sen ningún tipo de diálogo e consenso social, e promover o fin dos concertos educativos e parar esa privatización absoluta que están facendo. E canto a igualdade, que antes non tivemos demasiado tempo, a mí gustaríame saber por que o Partido Popular continúa sen aceptar a elaboración dun estatuto de vítima do feminicidio, cando foi un consenso o que chegou toda a oposición á iniciativa do traballo das deputadas do BNG no Parlamento Galego e conseguindo, afortunadamente, recuperarse o salario da liberdade que o Partido Popular tampouco lle gustaba. Gracias, señor Mosquero. Seu turno. Bueno, eu vou dar números porque igual así nos entendemos. E os números son os seguintes. Presuposto do Partido Popular, ano 2012. O presuposto é de 9.858 millóns de euros. Dese presuposto, adica 3.529 millóns a gasto en sanidade, é dicir, o 35%. Xa non vou dar a cifra de educación, pero é o 23,87%. Estamos falando do 2012. No 2016, no que estamos, o presuposto incrementase nun 4,5%, pero o gasto en sanidade disminuye nun 1% respecto do 2012. E o gasto en educación disminuye nun 3%. Tal cual. Esas son as cifras medibles. En canto ás propostas xa concretas no marco destas cifras. Evidentemente, a nosa proposta é revertir estas cifras, é dicir, non podemos baixar nos gastos en educación e en sanidade que son prioritarios para o desenvolvemento da nosa comunidade. É absolutamente prioritario a formación e é absolutamente prioritario, especialmente nunha poboación envellecida, a asistencia deses maiores e a asistencia das persoas que teñen problemas de saúde. Centrándonos en cada un dos campos, na educación, a nosa proposta, evidentemente, é a supresión dese decreto de plurilingüismo. Pero, ademais, hai outra cousa que eu veño reivindicando desde sempre na cuestión referida á educación. É fundamental para que un Estado, unha comunidade autónoma, Galicia, funcione axeitadamente que haxa nela un pacto educativo. Pero un pacto educativo de todos os que interveñen e todas as forzas políticas. Iso é seriedade, iso é plantexar o futuro con seriedade. O demais non o é. Na sanidade, o mismo. É dicir, ten que haber un diálogo entre os que interveñen. Os profesionais da medicina, os directores dos centros e os responsables políticos. Porque se non se fai iso, realmente estamos gestionando unha medicina según criterios puramente macroeconómicos que non conducen probablemente á finalidade de dar sanidade ás persoas que teñen doenzas. En canto aos servicios sociais, hai unha aposta fundamental que nos plantexamos, que os maiores sean atendidos basicamente na súa contorna, que non salan da súa contorna, porque
ya sabemos que se desorientan fuera de su contorna cuando acuden a los centros sanitarios y, por tanto, es prioritario atenderlos en la contorna mediante una batería de medidas para que con otras personas de las mismas condiciones se puedan atender. Y, desde luego, a creación de más plazas públicas para que se les pueda atender también en ellas, que hoy no es posible hacerlo. De acuerdo. Bueno, turno de exposición de cada una de las propuestas de los 7 partidos aquí representados. Entramos en turno de réplica. Había peticiones de palabra de Marisol Díaz. Después daremos lugar, evidente, a más intervenciones. Por favor. En cada turno que tenga, voy a intentar dar respuesta a simplemente decir ya no a. Se non coñece a Risga, porque ven ese, ou a confundo coa esa renda de garantía social. E, de feito, a Risga, podemos recordar que a proposta do BNG... Con respecto a 2009, Euxe ten un orzamento o investimento máis grande da historia de Galicia. Esa é a realidade. Non sei se por si non lle sonaba a Risga, querían inventar unha cousa nova. En cuanto ao fondo ese social de alugueiro de vivendas baleiras, tamén llevo a decir, se ao mellor non veo os medios de comunicación todos os días, ou, bueno, o día si e día non, todas as semanas, onde hai unha conselleira que representa un goberno que vai firmando convenios con todos os concellos onde se poñen esas vivendas baleiras a dispor da xente que o necesita. Esa é a realidade. Tamén decirlle ao señor Mosquera que se leu este o programa, ainda que é bastante, porque son 1.440 propostas, do Partido Popular, verá que aí se vai atender a demanda da cidadanía para acadar ese pacto educativo de Galicia. E ese é o camiño que queremos seguir. E, sobre todo, a consecución da excelencia do ensino. Esa é a realidade. En canto, tamén recordarlle a señora Noela, bueno, Noela, que os dous recortes máis importantes que afectaron aos maiores foron cun goberno socialista. Primeiro, a conxelación de pensións, e a segunda, retrasar a idade de xubilación aos 67 anos. Esa é a realidade que hai, que ao mellor molesta escoitala. Gracias. Tanto Noa como Noela, que tiñan pedido. Calquera das dúas. Non molesta, porque dende o Partido Socialista impulsamos unha lei da que nos sentimos especialmente orgullosos, que é a Lei de Dependencia, señora Díaz. E foi baixo un mandato do señor Zapatero, co cual me sinto tremendamente orgullosa de eso e sempre decimos, foron vostedes os que lle puseron aos maiores o copago sanitario, foron vostedes os que perseguiron aos emigrantes retornados cando volveron aquí, foron vostedes os causantes de non facer un pacto e non renegociar o sistema de pensións, tanto en Madrid como en Galicia. Foron vostedes os causantes disto. En canto a outro tipo de medidas, bueno, en dependencia, por dar un dato, nesta última legislatura baixou un 22% o orzamento. Pois sí, que non nos coinciden datos. No, pois non nos coinciden, pois os meus son datos oficiais. Unha das propostas que temos, dende logo, é poñer en valor un plan de vivenda de apoio ao lugar que consideramos fundamental para os mozos e mozas, porque me imagino que a señora Díaz e todos os que nos están escoitando saben que hai moitísima xente nova que non pode sair da casa dos seus pais, o sea, que necesita seguir vivindo na casa dos seus nais e pais, e é necesario, evidentemente, a eliminación do copago sanitario, porque é insusto e innecesario estar facendo recaer esta crise sobre os nosos maiores. E, por suposto, un pacto educativo tamén. E unha última medida que quería, rapidamente, algo que non se comentou e que unha cousa que é importantísima, queremos facer un plan para adaptar as infraestructuras dos edificios públicos para as persoas con diversidade funcional e con cualquier tipo de problema de mobilidade. Graciñas, Noa. Claro que sei o que arrisga algo cada vez máis habitual neste país grazas ás súas políticas. E tamén saber a vostede os máis de 9 meses de retraso o que chegaron esas axudas e que o seu alcance non é suficiente. O seu alcance non é suficiente. Canto a vivenda, o que promovemos con ese Fondo Social da Vivenda é que interveña como un instrumento financeiro propio para activar ese mercado, non simplemente parches a través dos concellos que son insuficientes. E hai cuestións que non xa temos posto sobre a mesa e que o Partido Popular desoe como traer para aquí os activos da Sareb e destinalos a políticas de vivenda. Outra cuestión que quedou sobre a mesa, precisamente en Ourense, provincia máis despoboada, onde sería lógico favorecer que as poucas persoas que toman a iniciativa de reproducirse e de ter crianzas teñan garantidas escolas infantís, pois na cidade, as dúas que hai, son as dúas que puxo Bipartito en Barrocás e en Colón, están excluídos en Barrocás 35 nenos, en Colón 70 nenos. E o que fai o Partido Popular é dicirnos que a Fundación... O que fai o Partido Popular é dicir que o bloque estira as escolas infantiles. Que nos vai facer
unhas escolas... Habrá que recolocar os nenos cando demais. Se me deixa falar, por favor. Entón, desde logo, as políticas do Partido Popular sempre foron políticas antisociais e iso vive a xente e padeceo. Simplemente unha cuestión que me quedou sobre a vivenda, para exemplo, un botón. A política do bipartito en materia de vivenda foi referencial. Se vostede vai, señor Marisol, a Praza da Ferrería, verá un edificio rehabilitado e dous pendentes de rehabilitar que quedaron así na caída do bipartito e que vostedes en 8 anos non foron capaces de sacar adiante, por exemplo. Vale, sí, Carlos, había pedido a palabra. Dúas cousas que me gustaría comentar tamén. Por unha parte, todo o que é gasto superfluo ten que revertir en política social. É necesario que todo o que se está gastando, que non, mentre hai esa xente que o está pasando mal ou que non consigue chegar a final de mes ou que teñe unha sanidade que non é adecuada, unha educación que ten problemas para educar os fillos ou a dependencia, non se pode consentir que iso suceda mentre existan gastos que non son imprescindibles, que non son necesarios. Entón, esa é a primeira cousa. A segunda cousa, que me parece tamén moi importante, con respecto ao problema demográfico que temos nesta provincia, que eu creo que o Partido Popular non está desarrollando políticas que activen ou que consigan movilizar a creación ou a aparición de maior demografía, de maior población a nivel de Ourense. E pongo ejemplos. É certo o que se dice, que as guarderías non se consiguen cubrir, ou seja, que os padres non consiguen plazas en guarderías. É increíble que unha provincia como Ourense, que é deficitaria en nacimientos e en niños, non tenga guarderías suficientes para que os niños podan ir a unha guardería pública. En mi caso, eu o he vivido en primeira persona. E dos, é increíble tamén que tengamos grandes instituciones, como pode ser edificios administrativos ou o Hospital de Ourense ou outros hospitales que tienen moitos profesionales e son personal joven, que non podan tener unha guardería onde se poda cuidar a seus filhos. Entón, eu penso que iso é tamén dous puntos que son moi importantes. En segundos, tanto Mosquera como... Sí, Mosquera. Unha cuestión, incorporar de 0 a 3 anos, que é o problema que estamos comentando aquí todos das guarderías, que se incorporou ao sistema educativo, esa atención que é o inicio do sistema educativo. Simplemente incorporalo, porque eu creo que é necesario, dado que tiñamos marxe no presuposto, pois con maior razón. E dous, por suposto, eu creo que al 11 debíamos parar a súa aplicación, pero isto para parala, a cousa máis contundente, fela no Congreso dos Diputados, non fela no Parlamento Galego ou con medidas do Goberno Galego. Despois, quería añadir unha cuestión desde o punto de vista sanitario, que eu creo que nos apostamos de maneira decidida pola atención primaria. Para que? Para que aquelas profesionais que están o carón da persoa que ten a doenza o atendan, desa maneira quiten listas de espera nos especialistas e tamén innecesarias asistencias ás urxencias onde se produzo o colapso. Bueno, vamos a ir xa rematando, quedanos unha última petición de palabra de Ángel Escuña para pasar xa ao siguiente e último bloque. Sí, simplemente dicir que o calendario 11 sí se pode parar porque a comunidade autonómica ten competencias en ensino. Por lo tanto, isto con respecto a sanidade, dicir que é increíble, porque se está recoñecendo que hai por primeira vez listas de espera en primaria. Un tema sangrante, discriminatorio, porque Ourense parece unha cidade de segunda para o PP, totalmente abandonada neste sentido, padece-se a nos, a calquera dos que estamos aquí, nos dá... danos un infarto neste momento, temos menos posibilidades de salvar a vida que se estamos vivindo en Santiago ou en Vigo, porque non hai servizo de hemodinámica, máis que de 8. Isto é un exemplo, é a mostra dun botón con respecto á realidade da nosa. É increíble que se nos diga que están cubertos os servizos dos nosos nenos e nenas cando sabemos que non... o tema dos comedores escolares, o tema dos libros, están sen resolver, é discriminatorio sobre todo para os nenos e nenas do rural. Bueno, hai moitísimos datos que nos din que a privatización ten que rematar e os servizos teñen que ser
xustos para toda a población. Perfecto. Rematamos xa con o señor Caride. Sí, solo un minutinho, xa que nos queda tan pouco tempo. Imposible. Perdón, que eu decía tanto a Noa como a Nola. No, simplemente quería facer un apunte. Hai un dato a mí que me sorprende moito, que casi o 60% das familias na provincia de Ourense teñen dificultades para chegar a fin de mes. Por lo tanto, eso tennos que orientar a facer unha política de inversións en materia de recursos sociais importante, tanto en materia de vivienda como en materia de asistencia sanitaria e en residencias de terceira edad, como falamos, onde incluso familias completas de máis de 65 anos acuden xuntas a... Por lo tanto, é un dato que, mentre non seamos capaces de revertir a situación, hasta tendremos que ter unha previsión dese dato, que é bastante importante. Agradezo a súa concreción e que, se non, vamos a acabar na xornada de reflexión. A estas alturas son as 12, xa pasamos das 12 da noite. Imos entrar xa no último bloque. Pido especial concreción, lamento ser en ese sentido especialmente pesado. Representan as 7 formacións políticas, son candidatos por Ourense. Que significa Ourense? Cal é a linguaxe, cal é a mensaxe que se quere transmitir por parte destas organizacións, por parte, xa que logo, dos seus representantes? Ourense, no fondo, nas formas, pero tamén en tempo presente. Abrimos unha xa última quenda de intervencións, por favor, con Nuela Blanco, do PSDG PSOE. Gracias. Bueno, pois Ourense é a única provincia en donde goberna, eu creo que do Estado, prácticamente a única en donde goberna o Partido Popular en todos os ámbitos, tanto a nivel local, como provincial, como autonómico, como estatal. Isto ten traído unha repercusión negativa, como as pensións máis baixas de toda España, os salarios máis baixos de todo Galicia, e non só queremos poñer en marcha, además, do plan especial de investimentos que comentaba anteriormente, cun incremento orzamentario do 3% é un plan demográfico serio, un plan demográfico de consenso con todas as forzas políticas. Tamén, en materia de sanidade, hemodinámica 24 horas, hai que rematar o centro de saúde do 21 que foi paralizado por o goberno do Partido Popular e poñer en marcha o de Mariña Mansa, e hai que facer algo fundamental. Hai que volver a poñer en servicio cirurxía pediátrica, porque foi vergoñento que o Partido Popular deixara sin ese servicio a nosa provincia, a nosa cidade, tratándoa como unha provincia de segunda. E, por suposto, hai que potenciar os hospitais comarcais, o de Valdeorras e o de Verín, con persoal suficiente que podan exercer o seu traballo ali, e radioterapia oncolóxica as 24 horas tamén. E, por suposto, nos apostamos porque Ourense teña unha verdadeira intermodal, non un chiringuito ou un pendello que é o que pretende poñer o Partido Popular. E cando falamos de gratuidade, desa gratuidade de autobuses que falaba o Partido Popular, de menores de 18 anos nas grandes áreas metropolitanas, nós tamén queremos que ese servizo este disponible para as vilas ourensáns, porque os nenos, o sea, os rapaces e rapazas do barco de Valdeorras ou de Verín non son menos que os de Vigo. Gracias. Miguel. Sí, ben, Ourense ten fundamentalmente dous grandes problemas que son os que poden facer tambalear a estrutura de calquera comunidade. Aquí un gravísimo problema demográfico, temos o 30% da población é máis superior a 65 anos de edad, e só temos un 10% de población por debaixo dos 16 anos, cunha pirámide poblacional que pon en peligro o futuro da nosa provincia. E xunto a elo, un profundo problema económico. E isto tamén acarrea unha estrutura social, unha estrutura cultural que tamén é propicia para o desenrolo de certas formas de facer política en Ourense que un partido concreto está aproveitando. Entendemos que un principal proxecto para Ourense é que os ourensanos temos que ser ambiciosos, sobre todo para modernizar a provincia, para facer un efecto chamada de xente nova, sin descuidar a atención aos nosos maiores, pero fundamentalmente implantar accións políticas concretas que podan achegar esa xente. Por iso, a primeira das nosas medidas é a creación do Instituto de Investigación e Inteligencia Artificial, aparte por a súa vinculación ca línea que ten marcada Bruselas para a remisión de fondos, polo efeito de que iso va supor un efecto chamada a investigadores se xente nova e, ademais, cambiará a mentalidade da nosa provincia e nos situará no mapa. Xunto a elo, outras accións concretas para desenrolar un plan de ocio-turismo en Ourense, unha idea moi popular, non xa non la copiaron, ainda que non exactamente igual, e, sobre todo, aproveitar o potencial que temos da natureza, Rivira Sacra e Manzaneda. De acordo. Escoitamos agora, neste sentido, as mensaxes que nos mandan desde Ciudadanos. Ben, Ourense é unha oportunidade, ten unha oportunidade grandísima, ten moitísimas cousas. Ten recursos naturais, ten persoas con moita capacidade de traballo, con capacidade de sacar adiante as súas empresas, os seus negocios, a súa actividade.
ten unha masa forestal grande, ten potencialidade enerxética, ten potencialidade turística. Espero que pronto chegue o AVE, e cando chegue o AVE, pois entón tamén temos que desarrollar máis infraestructuras. É dicir, Ourense ten moitísimas posibilidades, pero sí é certo que Ourense necesita transformacións. É certo que tanto cando goberna o Partido Popular como cando estiveron gobernando o Bloque o PSOE, non se conseguiu solucionar o problema de Ourense. A verdade é que a pirámide demográfica sigue caindo, iso quere dicir que non é atractivo. Tamén é certo que se di que, fundamentalmente, o que persiste máis é un envellecemento da poboación. Este é un problema e hai que buscar solucións. E nos temos un programa onde trata de dinamizar todo que todos estes sectores potenciales, o rural, o agrario, o forestal, o urbano, e sacar a Ourense e poñelo no seu lugar, no lugar que se merece. De acordo, graciñas. Marisol Díaz, por favor. Pois os proxectos do Partido Popular para Ourense, para a cidade, para a provincia son moitos. Temos no que é o transporte metropolitano. Evidentemente, esta é unha primeira fase na que se leva feito a parte social de bonificación das axudas e que se agora está a elaborar a parte técnica de penetración na cidade que beneficia a todos e, posiblemente, despois poderemos ir extendendo cara ás vilas e cara fora dese círculo que é o transporte urbano. Centrarnos, sobre todo, tamén no impulso do termalismo e dese campos da agua destinado a potenciar a investigación, sobre todo o termalismo vinculado co turismo, que é o noso gran potencial. Ese é o que temos que facer xunto a nivel da provincia, de potenciar os nosos produtos autóctonos para que, ao mesmo tempo, revirta en calidade de vida do rural, asentamento do rural, para que a xente, esas explotacións agrarias e gandeinas, podan vivir e manterse cos produtos que teñen a súa contorna. Eu creo que iso é un aspecto fundamental e ir adaptando tamén no que respecta a seguir coas infraestructuras sanitarias, porque aí están feitos, e se temos o complexo hospitalario de Ourense, ese edificio de consultas que se vai a facer, que se ten en proxecto, así como a remodelación do edificio Cristal. En canto a centros de saúde, evidentemente, temos moitos proxectos, señora Noela. Estamos a rematar o de Barbadás, estamos a rematar o de Pontedeva, e poder próximamente farase en Paderne, en Rivadavia, hai un problema de cesión dos terrenos que ainda no catastro está a nombre dos seis titulares que estaban, levamos desde 2010 esperando a que se faga a cesión dos terrenos, e que non hai argumentos, señora Noela, non os hai. Despois tamén queremos centrarnos nos polígonos industriales, evidentemente, nun que temos que é o propio noso, que é o propio de Ourense, o polígono de 21, o polígono das Coiñás, tratando de potenciar e pôr en valor, mellorar as súas infraestructuras, os seus viais, seguir cas infraestructuras, mellorando as infraestructuras, non só esa conexión da A52 co polígono industrial de San Cibrao que vai a potenciar e reforzar o tecido productivo e empresarial deste polígono, sino tamén en xeral de todas as infraestructuras da provincia. E hoxe, calquera pode darse unha volta para a nosa provincia, e é raro o concello donde non hai unha infraestructura que está sendo renovada ou mellorada. E iso é porque nos preocupa a seguridade viaria e o benestar dos veciños. Tamén se van a levar a cabo un plan de sendas ao longo de toda a provincia, tanto peonís como tamén se están a facer en distintos concellos para ciclistas. O impulso da circulación tamén de Ourense entre Benposta e a Nacional 525. Rehabilitación integral de barrios, seguir co plan Resurbe, tratar de rehabilitación das vivendas, o plan Rehabita, ocuparse dos barrios, sobre todo na cidade, como é a Plaza e a Alameda de Covadonga. Esa, en plan abastecemento, non hai un concello onde non haya, neste momento, se estén facendo inversións de abastecemento e se vayan a facer proxectos de futuro. E, sobre todo, esa tecnoloxía que queremos seguir avanzando nesos nosos centros educativos, que só este verano, non é así, non poña esa cara, señora Noela, son 89 centros educativos que foron ampliados, mellorados ou reformados solo durante este verán. O de Leiro? O de Leiro tamén todos. No, de Leiro non. Tes un tema con Leiro, porque xa era co paso do peatoso e o paso elevado. Non teño ninguna tema. Non sei, tes, porque sempre me insistes con Leiro. Aí me preocupo rural, señora Díaz. Non, non. E se os nenos e nenas de Leiro están en risco, están en risco. Que co plan de eficiencia e de reforma do RAN deste ano, Leiro foi... E estás arreglado todo, as infraestructuras? Non,
hay que seguir, claro, pero que este año invertimos 5 millones de euros este verano. Este verano, 89 centros educativos, ampliación de escuela oficial de idiomas, eran las mismas promesas que las anteriores elecciones autonómicas, un cortapega, o programa electoral. Es un cortapega, o programa electoral de hai 4 anos. Un cortapega, o mesmo. Estou completamente de acordo con... La compañera, como é normal? Non, non contigo. Sí, porque todos estamos de acordo menos vos. É normal porque é dunha desfachatez. Pero invito a que cando remate a súa obra do teatro, con todo o meu respeto, váyase a dar unha volta por as infraestructuras, por os servicios, por os centros educativos da nosa provincia. Con todo o respeto, eu digo. Eu tamén teño respecto activo, pero penso que dunha inmoralidade tan escandalosa. Eu vindo má compañala. Eu brindo-me a acompañala. Sí, sí, eu brindo-me a que mire, como dicía a compañeira, que teñen no programa o mesmo, exactamente o mesmo. É un cortapega, por favor. Estes 7 anos levan o noso país a auténtica miseria. Hai un desmantelamento xeralizado e hai un abandono xeralizado da nosa xente. Como pode vir aquí a dicir que está todo maravillosamente? Non me respondeu a pregunta. Non, sempre hai que mellorar, non nos conformamos e hai que seguir mellorando, evidentemente. Hai que mellorar, claro, sí. Vostedes teñen un goberno corrupto, teñen un goberno inestable, teñen un goberno que nos está... Eu creo que o que nos caracteriza é a estabilidade da amigada. Sí, a corrupción é a peor ameaza da estabilidade administrativa. E a inmoralidade é unha lacra. Entón, o que eu quero dicir é que Ourense, unha cidade riquísima en potencial, con capacidade productiva, o que pasa que non nos deixan producir, Ourense, que foi a Atenas de Galicia, Ourense, que temos un pasado con referentes importantísimos, con referentes como don Ramón Otero Pedrallo, como don Eduardo Blanco Amor, como todo... Pero será patrimonio de todos, Eduardo. É patrimonio de todos, pero que pasou con ese patrimonio? Que pasou ca cidade onde a arte florecía? Que pasou? Que está abandonada. Entón, ese patrimonio de todos, naturalmente, pero a lingua. Vostedes pensan que a nosa lingua é unha lingua B. Pensan que é unha lingua B, que é unha lingua de segunda. Nunca houve un grado de conhecimento. Un grado de conhecimento. Non, é que a nosa lingua, este está por riba de todo. Non, aquí non se pode dar clases de certas materias en galego. Isto que é? A nosa lingua ten que estar en pé de igualdade que as outras linguas. E nos apoiamos e defendemos, e vostedes están facendo unha auténtica aldraxe ao noso legado maior. Nos temos, Ourense ten sinais de identidade. Ourense ten sinais de identidade, e os sinais de identidade teñen que ver con nosa cultura. E vostedes están desmantelando absolutamente todo. Para rematar, por favor. Sí, desmantelamento dos servizos sociais, desmantelamento do ensino, privatización da sanidade. Todo iso son atentados. Aclarado. Solo da lingua. Nunca houve un grado de conhecimento como hai neste momento recoñecido da lingua galega. Nunca, nunca. O galego está só nese punto da lingua. Eso está demostrado por que use a quinta en conhecimento a nivel Europa. O galego está presente en ambas universidades e nunca houve un grado de conhecimento de galego tanto escrito, libro... De acordo. Señor Mosquera. Bueno, para cambiar un pouco a dinámica que estamos levando, eu creo que o que ten ocorrido cada vez que imos as eleccións, e repito que xa o fixen nunha intervención anterior, é que o Partido Popular, por exemplo, nos recorda o transporte metropolitano. Pero debemos levar uns 10 anos con esta cantina. Pero por fin hai un... Por favor. Que xa hai un avance. Ahora sí, Marisol. Hombre, xa era horas, porque con 10 anos anunciando, xa era horas. Por fin, pero non levamos gobernado 10 anos, tamén... No, 30 e pico na comunidade autónoma. Tamén nos lanza un logro importante que é o Centro de Saúde do Couto, que iban a inaugurar, e de repente non se pode inaugurar, porque realmente non reúne... Porque hai uns partidos que non... Non, eu non llevo a entrar neso. Eu vou entrar que o Conselleiro de Sanidade e o Alcalde de Ourense foron o 24 de outubro do ano pasado a inaugurar as obras e dicindo que iba a empezar en 4 meses a funcionar aquilo no mes de abril.
e resulta que non funciona. Por que? Bueno, porque non se leron o expediente e non viron que había que fer alguna cousa máis que eso. Eu creo que esa seriedade na xestión, o dixen na primeira intervención, sigo nela, hai que ter seriedade na xestión. E eu digo a quen eu teña que decir que non me costa nada. A ver, desde o punto de vista de Ourense, eu creo que é importante que potenciemos as nosas capacidades, a riqueza que hai desde o punto de vista das augas, o termalismo. Pero creo que non debemos apostar só por un termalismo en manos da Fundación San Rosendo. Creo que é necesario apostar por un termalismo aberto a outras posibilidades. Esa é a nosa aposta concreta. Que, ademais, ese termalismo pode ir relacionado con outro tipo de termalismo, como as arvinoterapias. E así, no noso programa se recolle a posibilidade que haxa un tratamento conxunto de vinoterapia entre a Ribeira do Douro, a Ribeira do Duero en Portugal e a Ribeira Sacra, por exemplo, que sería unha forma de dinamizar o sur de Galicia e o norte de Portugal, que sempre nós entendemos que é unha aposta importante. Sí, 10 segundos máis. Vai a rematar ahora, señor Mosquera. Vale, vale. Porque ahora xa me interrumpiu e me cortou no tema. Pero bueno, logo, os produtos que temos aquí, como a vid, a pataca, a mel, a pizarra, a lousa, a carne de vacún, todos estes produtos requiren dun impulso de comercialización, basicamente. É dicir, que aquí somos excedentes na súa producción, por suposto, pero temos que colocálos fora, potenciar a comercialización deses produtos, porque hoxe vivimos nun mercado global. De acordo, non apresas. Ben, Ourense está como está porque leva 40 anos gobernada na maioría das institucións pola mesma forza política, unha forza política que agora condenan por corrupción, que nos 80 condenaban por narcotráfico, ao final é un bucle no que pensan para eles e non para os demais. Nos pensamos que as saídas para Ourense non poden ir polas promesas baleiras de máis cemento, senón por apostas estratégicas, como o comercio de proximidade e a identificación dos produtos como galegos e a producción ecolóxica, non que poida alguén consumir un produto de Ourense como un mexilón da costa sen saber se vende Galiza ou non, como promoveu o Partido Popular, pola recuperación de Ourense como capital cultural, pola recuperación e aposta estratégica polo coñecemento do portugués, a implementación desa ILP Paz Andrade que o Partido Popular ten paralizada, pola conexión entre o termalismo e a saúde, fundamentalmente, non só o turismo, porque non queremos ser unha cidade de fin de semana, ninguna provincia de fin de semana, fronte á contaminación, apostar por modelos estratégicos como a compostaxe, fronte á pobreza enerxética e a falta de recursos, apostar por fin porque a Xunta rescate eses saltos hidráulicos que teñen as súas concesións a piques de esgotarse e porque aposte por deixar de ser os cómplices das grandes eléctricas e que por fin, se temos impacto territorial en Ourense, onde temos máis encoros, poidamos disfrutar dunha tarifa eléctrica galega que supoña un 30% de aforro para todos os galegos e galegas e fundamental, e remato xa, apostar polo modelo de proximidade e de recuperación das vías do tren para uso de conexión de toda a provincia, como apostamos nos co Galtren. Son as 12:25 da noite, estamos, a verdade que sobrepasamos moitísimo o tempo, é certo que arrancamos 10 minutos tarde por problemas técnicos, pero estamos moi por riba xa do tempo inicialmente previsto para este debate, que era de aproximadamente 90 minutos. Temos que ir rematando. Vou a pedirlle a todos os que están hoxe conosco aquí neste debate no plató que aproveiten un minuto, incluso menos, para facer unha especie de alegato final. Aí non van a poder facer alusións directas, e pídolle encarecidamente que non fagan directas, ao contrario, para non abrir novas quendas de intervencións. Por lo tanto, último turno, xa mirando a día 25, as urnas van a ser as que verdadeiramente dictaminen quen goberna e quen se queda na oposición, mirando, como decimos, a ese votante que lle din as persoas que hoxe nos acompañan aquí neste plató. Empezamos por don Xosé Mosquera, por favor. Bueno, eu pídolle aos orensáns, que son os que van a elexirnos a nos por esta circunscripción, que antes de tomar a súa decisión o día 25 valoren cal é un proxecto que presenta as súas propostas con seriedade. Eu creo que aquí, neste debate, se traen moitos números e moitas cifras, moitas veces, de promesas de futuro. Creo que iso non sirve. O que hai que facer é analizar o que se fai con rigorosidade. Analizar iso con seriedade, e entón creo que os galegos, cando pensen en que nos pode representar no Parlamento galego, facendo a súa labor de defensa dos intereses ourensáns, sin ter en conta
diríamos, a disciplina de organización que en outros casos funciona e haxa que levantar a mão cando lles ordenan, creo que deben pensar en compromiso que é unha aposta persoal, libre, para a defensa dos intereses de Ourense. Pois moitísimas gracias. Por Ciudadanos, don Carlos Vázquez. Ben, boas noites. Queda claro do debate que temos que hai moitos problemas na provincia de Ourense e que xa hai que dar solución, fundamentalmente no ámbito económico, tamén no ámbito de políticas sociais e públicas, e tamén, por suposto, no ámbito da corrupción, pois da mala xestión das institucións. Nos temos propostas para solucionar isto. Tamén pedimos o voto para que Ourense poda mellorar as nosas propostas. Por que Ciudadanos? Ben, Ciudadanos, porque é un partido moderado, con capacidade de chegar a acordos, así o está a demostrar, porque ten palabra, o que di tamén o cumpre, porque loita contra a corrupción, porque as políticas que quere desenrolar son políticas que xa se han mostrado eficaces noutros ámbitos, en outros países, en outras comunidades autónomas. E por iso lles pedimos o voto. Gracias. Por Democracia Ourensana, don Miguel Caribe. Moitas gracias. As cifras son as que son, ou estamos certamente moitos de nós de acordo na situación que vive Ourense, tanto económica como demográficamente. É unha situación que se ven producindo ao longo dos últimos anos, e que é o momento de revertir. E só hai unha posibilidad de facelo, e é que un partido netamente ourensán, con xente de Ourense, que non é franquicia de ninguna outra formación política e que non ten por riba de nós máis que a vontade e o servicio aos ourensáns, que non teña que discutir os cuartos que as súas direccións en Santiago e que poda trasladar a vontade dos ourensáns ao Parlamento do Hórreo. Ese partido é Democracia Ourensana. O 25 de setembro, este domingo, é o momento en que empecen a cambiar as cousas para os ourensáns, que empeza a revertir esta situación, e iso só depende de que nos apoyen e que voten a Democracia Ourensana. Por En Marea, Ángeles Cuña, escoitámola. Ben, eu son recén chegada a política, pero entro aquí porque creo de verdade que isto pode mudar. E creo que pode mudar fronte á corrupción, honradez, fronte ao desmantelamento, servizos públicos, fronte á opacidade, transparencia, fronte a este esquilmarnos sistemáticamente, fronte á negrura, as cores do arco da vella, fronte a este presidente actual, Núñez Feijóo, un presidente que ten un perfil perfecto para guiar os destinos de Galicia, pensando na xustiza social, na xustiza económica, na xustiza cultural, e mirando por todos e por todas, Luís Villares, un home íntegro, un home competente, un home sensato, un home conciliador. En Marea ten en Ourense unha candidatura sólida, equilibrada. Eu encabezo a lista, son novata, pero teño vontade e sentido ético. O segundo da lista, Davide de Manzaneda, é un modelo, un referente de como, dende a municipalidade, se pode facer ben as cousas. Se todo funcionase así, outro galo nos cantara e nos vai cantar, convidar simplemente unha cousinha a todas e todos as cidadáns de Ourense a que o 25 vayan e voten. Gracias. Non apresas. Nos, desde BNG, eu particularmente penso que estamos nun auténtico momento de emerxencia. De emerxencia que en Ourense só se pode chamar emerxencia vital. Fronte a isto, a min e a todas nós, quen sempre nos defendeu foi o nacionalismo, que é un proxecto político para defender a Galiza e a súa xente. Por iso, neste contexto, non abonda só con desprazar a corrupción de 40 anos de práctico monocolor na Xunta e noutras institucións en Ourense, senón que hai que apostar por forzas propias que teñan capacidade de diálogo, como temos demostrado nós en Ourense, en múltiples lugares e institucións, e que aposte tamén por un proxecto político de confianza neste país, de alternativas, de experiencia e de confianza en que este será, os nosos escanos serán os da dignidade, os da lealdade a este país e os de propostas políticas claras para avanzar e para que Ourense sexa unha oportunidade e non sexa nunca máis un deserto. Gracias. Noela Blanco, do PSOE. O día 25 de setembro nos van a preguntar o que queremos. Nos van a decir que tomemos decisións sobre a nosa vida, educación pública de calidade para todos e todas ou desmantelamento dos servizos. Unha reconstrucción de todo o estado de benestar ou acabar de demoler o que queda.
Pois ben, con noso moto imos a respostar como queremos que sexan os nosos vindeiros 4 anos. E o temos que facer, e volvo a pedir o voto para o Partido Socialista, porque temos experiencia de goberno. Fixemos cos gobernos de Lasi e de Touriño, o fixemos en repetidas ocasións a nivel estatal tamén, en máis de 100 concellos agora mesmo. E, dende logo, esa experiencia nos dá credibilidade e nos dá solvencia con novas respostas que temos para a ciudadanía tamén. E, por suposto, temos un magnífico candidato. O meu compañeiro, Joaquín Fernández Leiceaga, unha persoa que tanto a nivel de formación profesional, pois é doutor en economía, como de trayectoria política, é unha persoa que ten respostas para a ciudadanía. Eu vos pido que o 25 de setembro enchades esas urnas de puños e de rosas. Moitísimas gracias. Marisol Díaz. Pois eu simplemente decir que Ourense forma parte dun proxecto común que Galicia, que Ourense forma parte dun proxecto de futuro que empezou Alberto Núñez Feijóo polo 2009, que queda moito por facer por Ourense, e que o próximo domingo os ourensáns acudan as urnas, que voten ao Partido Popular, que somos un equipo de homos e mulleres, que ofrecemos un proxecto sólido, coherente e con credibilidade. Temos unha cousa que é o aval dos feitos, pero ese aval, lonxe de ser unha garantía, é simplemente un estímulo e unha responsabilidade para seguir traballando. Para seguir traballando e actuando polos ourensáns, ou para que os ourensáns, perdón, poidan vivir mellor. É simplemente decir que somos o partido do sí para Ourense e do sí para Galicia. Agradezo especialmente aos 7 representantes dos partidos políticos que viñeron hoxe aquí. Agradezo que dispuxeran dese tempo para explicarlle a vostedes eses proxectos. Agradezo tamén que dentro dun debate difícil sempre a 7 ordenaran as súas intervencións e foran, dende logo, racionales no uso e tamén racionales nas réplicas. Non é fácil, insisto, arbitrar un partido que se xoga a 7 contrincantes de moita entidade. Agradezo e insisto que estuveran hoxe aquí conosco, que haxa sorte, e o día 25, como decíamos ao principio, ditarase esa sentencia, xa será inapelable, polo que a nos, o que a nos atinxe como medio de comunicación, cumplimos o noso compromiso de achegarlles estas ideas. Agora, insisto, son vostedes os que toman xuicio de valor. Moitísimas gracias, moi boa noite.